Somos da Mariña, somos pataqueiros. Bueno, pois levamos seguindo, eu polo menos, desde que son moi pequena, porque sempre me gustou o fútbol sala. Bueno, poderon disfrutar sobre todo no noso pobo, dos grandes equipos que temos, tanto en categoría femenina como masculina, e telo aquí nun pobo de apenas 10.000 habitantes, pois é un privilexio. Bueno, sobre todo que merece a pena, porque temos que apoiar este deporte que, tendo aquí o mismo que antes, dos grandes equipos, merecen todo o noso apoio, todo o apoio do pobo para conseguir alcanzar os maiores triunfos, como o equipo femenino que xa gañou varias competicións e o masculino que hai que seguir apoiándole para poder conseguir os nosos obxectivos. Claro, é importante porque fai que este pobo seña recoñecido a nivel de toda España, porque ao ir xogar a diferentes destinos e todo ao redor do país, pois hai